Agora estamos diante do que é a igrexa de Donxón, é unha xoia auténtica arquitectónica, ten a sorte de ter un cura como Marcos Torres, que é unha persona que eu aprecio moitísimo, unha persona moi querida polos seus feligreses, ou allá todas as parroquias tivesen a mesma sorte. Falan os vecinos precisamente deste poste da luz, que din que non entende que estea diante dunha xoia como esta igrexa, non? Entón, lógicamente, nós temos a posibilidade de gobernar, pediremos a Fenosa que quite este poste da luz, porque non ten ningún tipo, é como dos temas dos contenedores en Lalín diante do museo ou en lugares moi específicos. Ten moitísimo máis que perder que este un poste aquí diante dunha xoia arquitectónica, e non me extraña que os feligreses e os propios vecinos están pedindo que se quite, non? Precisamente no cemiterio diante da iglesia de Donxón, e o noso candidato de Donxón, Santiago, precisamente quere vos falar de diferentes polémicas que hai precisamente nesta zona, tanto do que é o muro, do que é este fresno, do que é a plaza, das promesas que se fixeron, incumpridas unha vez máis, por eso Santiago vai explicar un pouco. Sí, pois mira, nunha reunión que houve aquí co alcalde, falou de retirar estes árboles que hai na plaza, que non teñen valor, o que é valor natural, non teñen valor natural ningún, porque non son nin carballos, son un freixo, unha acacia e un libusto, non teñen prácticamente valor ningún. Entonces, o que dixo foi que falaría cos donos da propiedade, porque estes árboles son privados, non son públicos, son desta casa de aquí, e que falaría con eles, porque eles desta casa están de acordo, non teñen inconveniente, e entón allanar a plaza, asfaltala de novo, aquela fonte de ali, que é unha fonte onde o que é o vaso de auga é público, pero a auga é privada, que pertenece a estas dúas casas que están aquí, os donos tampouco teñen inconveniente, el dixo de desmontar esa fonte, facer unha de pedra pegada ao muro, pero claro, é un proxecto bastante caro, entón aquí a clave dese proxecto é poder retirar estes árboles. Fixo esa promesa, pero agora, polo que vexo, está afectando moito, pois, mira, un muro que ten casi 300 anos. Está afectando moito, o muro, ainda fai pouco enterraron por aquí unha persona que apareceron as raíces do árbol por medio de un nicho, e que pasou? Pois, agora din que este árbol está protegido por patrimonio. Bueno, pois, como esta é a clave da inversión, pois fixo esa promesa, agora non se pode retirar o árbol e xa non sirve de nada. Porque sabes que eu son especialmente sensible co tema da protección do medio ambiente, o tema das árboles e tal, pero ti consideras que o dano que está facendo aquí é moi superior ao valor do árbol. Ao valor da árbore en este caso. É un freixo e unha acacia. E os veciños están de acordo contigo, basicamente. Os veciños, a maioría están de acordo. A maioría están de acordo onde isto, o cementerio é moito máis importante que estes árboles. Pero moito máis, porque xa non falamos desa árbore de aí, por exemplo, que esa árbore de aí está estropeando a iglesia, entón esa árbore de aí si vaise cortar, se non digo o contrario, porque pode ser que ten un valor bastante importante e económico, porque o valor como árbore non é que teña moito valor, é unha árbore, pois unha conífera de un ciprés normal e corriente que o único que está facendo é estropeando a iglesia. Se nos acercamos ali ainda vemos como tirou parte da ornamenta da iglesia o árboles. Moi ben, seguimos. Hai un lugar onde quero vivir, onde quero soñar e cantar. Hai un lugar onde quero vivir, onde quero soñar que o meu soño é posible. Hai un lugar onde quero vivir, onde quero soñar e cantar. A cuestión aquí son os abastecementos e os residuais. Aquí colocouse na parroquia a rede de abastecemento de augas, esta caixa que está aquí, non todos os veciños se colocaron, porque, claro, lógicamente, o abastecemento de augas é unha cousa que máis ou menos casi todas as casas teñen solucionada, porque teñen os seus pozos, e nós, por exemplo, temos o noso pozo de broca e temos abastecemento de augas, pero non se coloca o abastecemento de augas residuales, que é aquele pozo que está ali, por exemplo, que isto sí que crea moitos problemas, porque
Cando está cheo, ben se ve como, bueno, pois, corre o que reborda do pozo por fora, é un problema de salud importante. Nós temos que pagar cada 20 ou unha vez ao mes que se baleire e se leve a un lugar apropiado, pero realmente o que sería necesario sería un abastecemento de augas residuais, porque é unha cousa que é moito máis importante para min eso que o abastecemento de auga, que a fin de contas é algo que xa casi todas as casas teñen do suelo. É un problema polo que vemos común a moitas casas aquí, non é un problema de un veciño, de dous, senón que é bastante común. É común, todo o mundo ten augas residuais e Pozo Negro. Onde van? Ao final onde van? Pois polas fincas abaixo, polas fincas abaixo ou baleírase ou ao río ou a onde sea. Entonces, eso creo que é bastante máis importante, claro, porque todo o mundo ten pozo. De todas maneiras é importante o abastecemento de auga. Pois mira, é un solar, queres facer unha casa, non ter auga é un problema. Son cuestións propias do século XVIII en pleno século XX. Exactamente. Estamos aquí diante precisamente de unha cousa que para mí é moi importante. Por aquí pasa o Camiño de Santiago. É un valor a potenciar precisamente en esta zona. Estamos comentando por moitas outras parroquias onde pasa tamén, que é moi importante. Aquí vedes perfectamente sinalizado. Non hai ningún tipo de panel en ningún vial que veña de Lalín, ningún vial que veña de Bergazos que indique que por aquí hai Camiño de Santiago. Se hai os vellos postes, digamos, postos no chan, que marcan ten este mesmo sinal de Camiño de Santiago, pero non hai paneis explicativos que eu creo que son necesarios para marcar a zona e que se vexa precisamente que por aquí pasa o Camiño de Santiago con toda a potencialidade que ten. Iso é o que é promocionar a cultura de Lalín. Cousa que parece que aquí o único que nos dedicamos é a galas do Coceido e con perdón que non solo falar así caralladas varias en vez de realmente defender o noso patrimonio cultural tan importante que ten unha parroquia como a de Don Xón, por exemplo. Un panel que explica un pouco a historia da iglesia, un cruceiro que hai aí. Son cousas elementais e moi sencillas que ao mellor a mentalidade obtusa, digamos, dos dirixentes actuais pues non alcanzan a entender. Mirade que bonito precisamente todo este sendeiro do Camiño de Santiago aquí en Don Xón e que mágoa que parece que para algúns responsables políticos e culturais como se non existise. Tramo do Camiño de Santiago que pasa por aquí pola parroquia de Don Xón. Por aquí pasan uns 7.000 peregrinos todos os anos, en ano normal, en ano santo bastante máis, e está sempre en estado lamentable de conservación. Aquí ten aparecido restos de obras, restos de tella, restos de ladrillo, restos de bloque. Que precisamente ahora no inverno coa folla está moi tapado, pero que na cama de verán non está isto, que está tremendo de restos de obra e tal, ¿no? Que ven aquí a xente a vaciar. Exactamente, deste camiño pasase da parroquia de Don Xón a parroquia de Alaxe e acaba nunha ponte que, bueno, ahora non se dá pasado, prácticamente en coche é imposible, non se dá pasado, que, bueno, son pedras que non teñen ningún tipo de seguridade, están en estado de abandono, e, bueno, pois moitos peregrinos queixanse do estado deste tramo precisamente do camiño. Mirade, insisto por terceira vez, o valor dunha parroquia como Don Xón, o valor inmenso patrimonial e cultural que ten e como os responsables a teñen abandonada. O rural de Lalín está absolutamente destrozado por políticos incapaces que só van aos lugares a pedir os votos na época electoral e o resto do ano parece que non existe. Don Xón ten un potencial tremendo, aproveitémolo porque tampouco é unha cuestión de custos, é unha cuestión de responsabilidade, é unha cuestión de deixarlle unha herdanza aos nosos fillos cultural, para que saiban de onde veñen, para que saiban cal ter o valor das cousas, son cousas elementais. Hay un lugar donde
Estamos na ponte que dá acceso á parroquia de Donsión. Esta ponte estuvo en estado totalmente destrozado desde que se fixeron as obras da autopista lá polo ano 2000, 1999, hai 15 anos. E, bueno, pois hasta que realmente se fixo unha denuncia por parte de Compromiso por Galicia, non se botou nunha mau dela. E foi facerse a denuncia e aos 15 días volveu e arranxaron desta maneira que está ben claramente moito mellor do que estaba. E así, bueno, pois nos lados da ponte pois son vertedeiros de basura, como se pode apreciar calquera que veña, e creo que había que facer moito hincapié en que non se fixera este tipo de prácticas. E hai que decir, a mí gusta ser xusto que este tipo de vertedeiros incontrolados normalmente é culpa dos vecinos. O Concello ten, lóxicamente, que legislar, cando os ve limpialos, pero pedir á xente que teña, digamos, a suficiente querencia polo medio ambiente para que non pasen este tipo de cousas. Nós estamos vendo por moitas parroquias que cousas como as que conseguimos con moita modestia aquí no Museo están pasando. Estamos dispostos a facer ese traballo polo rural. Esperamos gobernar, pero agora mesmo estamos dispostos a seguir indo polos sitios e que aos 15 días, despois de 15 anos, chega o Concello e que arranxe. Estaba unha situación, veredes fotos despois, moi perigosa. Aparte isto é unha pista que no inverno coas xeadas pois, é moi esbaraiza, moi peligrosa para os coches. Houve varios accidentes e calquera coche podía caer por aquí abaixo, e solucionouse simplemente por unha denuncia dun partido despois de 15 anos. Repito, que xeito de gobernar ese rural de León? Hai un lugar onde quero vivir, onde quero soñar. Estamos aquí no lugar da Pena, un sitio que un lugar de Donsión que ten moito problema de alumbrado público. Os veciños daqui teñense que desplazar moitas veces caminando hasta a iglesia, non hai prácticamente alumbrado público en todo o camiño. Entón, pois, no inverno, sobre todo, que os días son moi cortos, pois, bueno, pois non teñen alumbrado e moita xente pois pasa medo porque o lobo é unha cousa importante aquí no pueblo. Hai vecinos que nos comentaban hoxe mesmo que pola noite a luz é moi escasa e que o que decía Santiago agora, que chegan a pasar medo. Es que hai un problema co lobo aquí, precisamente, non? O lobo é un bicho malo. Pero chega non hai problema co lobo, pero o que pasa que os veciños, pois, non hai un problema co lobo, nada. Pero bueno, que é un problema importante. Mais os camiños que dan acceso á iglesia, como este camiño que vai por aquí, que é onde se utilizan os da Pena para ir á iglesia, máis outro camiño que hai ao fondo, que ainda está peor que este, pois no inverno están totalmente impracticables. Este camiño fixo o AVE, porque por debaixo de onde estamos agora pasa un túnel do AVE, e utilizou camiños que sabía e despois refixos, pero bueno, non refixo ca calidade para min aceitada para deixalos acordes ao uso que se lle dá, que é bastante. Imos ver como está a pista pola que transitan tantos vecinos, os vecinos desta casa, de moitas outras casas, para que vexades como está. Vai abrir un novo día, vai alborexar. Eu quero dicir que é un orgullo pasear por aquí e ver que a xente fala.